Burela recuperou con éxito o Enduro Monte Castelo, proba que puntúa para a Copa Galicia desta modalidade deportiva. 120 ciclistas de toda Galicia e Asturias participaron cunha novidade nesta terceira edición, un tramo urbano con plataformas de madeira instaladas no centro de Burela. A competición comeza coa subida ao Monte Castelo para completar o circuito de 25 km con 4 baixadas cronometradas, a última polas rúas burelás. Velocidade técnica é a combinación perfecta na práctica deste deporte que xuntou en Burela a numerosos afeccionados ao ciclismo. A primeira gran proba desta modalidade en Galicia dentro do calendario da Federación Galega de Ciclismo que organiza a Asociación de Comerciantes de Burela e o Club Cerezo Bikes co apoio do Concello. Un espectáculo sobre dúas rodas que deixou imaxes como estas. Let's go.